A Asociación Fotográfica O Potiños organizou onte domingo unha nova edición da iniciativa Pon unha foto na rúa. Convidaron os veciños da vila a participar nunha experiencia que se celebra a nivel mundial, como acto de promoción da fotografía. 8 fotógrafos da asociación encargáronse de realizar unhas 100 fotografías nun decorado colocado para esta ocasión. O resultado será exposto posteriormente e se lle entregará aos seus protagonistas. Manuel Blanco, presidente do Potiños, tamén amosou a súa alegría por poder dar un pulo de vida á vila e agradeceu a boa acollida desta edición a pesar da situación de pandemia na que nos atopamos. Ben, estamos hoxe aquí na Plaza Maior do Carballiño facendo o que para nós é un día precioso, que é o día de pon unha foto na rúa, non? Potiños este ano pois escenifica, como podedes ver, un pequeno escenario donde por aí van pasando distintos persoaxes de Carballiño que vamos topando para facer unha foto. E, bueno, estamos tendo bastante participación e despois con estas fotografías vanse facer unha exposición na rúa principal e logo acabámolas, como todos os anos, regalándollles ás persoas, non? Pon unha foto na rúa é un tema que xa está no calendario anual de Potiños. Ten moita actividade e gustalle moito a xente. De feito, os mupis que están colocados na plaza arriba pois chamaron moita atención, é dunha colección feita fai 4 anos. E todo isto pois leva a que xa a xente perda un pouco o medo a facer fotografías, a deixarse fotografiar, non? O contrario, non? A xente gustalle verse e logo gustalle que lle regalemos. Por lo tanto, pois hoxe é un día de festa para Potiños e para o mundo da fotografía. E sobre todo estamos moi contentos de, inda que sea con mascarillas, pois empezar unha actividade cultural en Carballiño que xa ten que botar para diante. Non podemos quedarnos anclados aí, non? Potiños vai estar facendo cousas e esta é a primeira de todas as que vamos facer.